María, moi boas, hoxe vai de historia, pero de historia da de verdade, non unha historia ficticia. Non, non, hoxe vai de historia e daqui, o reino medieval de Galicia, crónica dunha desmemoria, de Xosé Miguel Andrade Cernadas e de Anselmo López Carreira. O de crónica dunha desmemoria é porque neste libro, pois, contanos un pouco por que ese reino que houve en Galicia, pois, está durante moito tempo foi agochado, digamos, non? e nas crónicas, pois, asturianas, leonesas, as castelás, non se falaba de que de que existía ese reino, non? Pola contra, sí aparecían en crónicas musulmanas ou en crónicas europeas. Entón o que fan estes dous historiadores é os explicarnos, eh, madre, e, explicarnos, efectivamente, explicarnos, explicarnos os motivos de por que non existía eh, eh, porque no, non existía claro, porque existir existía pero, pero por, no, digo por eso digo porque, no, porque non existía entre eh, comillas eh, porque realmente porque non lles interesaba non hablaban él, que existise e sí. deixarnos claro que sí, que efectivamente, con datos, nos demostra que sí, que efectivamente sí existiu ese reino de Galicia que hubo reis, ao marxen de que estén enterrados aí. Bueno, se, algún, sí, pero, pero máis os primeiros reis, podemos decir que acas as casas reinantes en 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 Castela, incluso en España, te, eh a descendencia é de galega, de galega, de galega, eh. Eso pues... hai que hay que sabelo. Creo tamén que non só é culpa de, da das crónicas eh, que decimos de de Asturias e de Castela, creo que incluso aquí en Galicia Os nenos porque na escola tampouco nos nos así como temos coñecemento do medio, o medio que nos rodea. Estudiamos o río que pasa por os ríos que pasan por Santiago. Tamén fala disso aquí, de de que o o que era esta parte da historia de Galicia entraba dentro da historia de España e pasábase por riba sin, fala de conquista, falábamos de de, de como os reinos de Navarra, de Castela, iban aumentando, tal, pero nunca falábamos do, que, do, do, do rinconciño do, do fin do E era moito máis grande do aquelas. que agora Galicia, así que... Claro, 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 é, hai que deixalo tal, incluso collía, creo, se non mal, hasta o río de Portugal, si, sí, hasta Douro, Entón, uh -huh. eh, creo que é unha asignatura pendente. Pois sí eh, pois pues reivindicámoslo desde desde aquí e sobre todo aconsellamos este libro para refrescar a nosa memoria e para saber un pouco máis da nosa realidade, do noso ser a través da historia, sobre todo dun período que a min gustame moito que é a Idade Media. Así que os o autores rey, María porque non me non me quedei con Miguel Andrade Cernadas e Anselmo López Carreira. Pois pues xa saben, non? A perta.